Unha discusión familiar en Ribeira rematou co apuñalamento dun home de 57 anos por parte do seu fillo de 24. A vítima está grave no hospital e o agresor detido vén de ingresar en psiquiatría. Unha forte discusión familiar desembocou no grave apuñalamento dun home de 57 anos na parroquia de Carreira, en Ribeira. O presunto agresor resultou ser seu fillo, un mozo de 24 anos, que atacou a seu pai no pescozo e no abdomen tras un enfrontamento que comezou na súa vivenda e que se trasladou á rúa. Os feitos ocorreron o pasado sábado, pouco antes das 3 da tarde, cando a vítima foi atopada tendida na calzada despois de recibir varias puñaladas. Os veciños e a policía localizaron tamén o coitelo, sen mango, na contorna. O mozo foi detido inmediatamente no lugar e trasladado á comisaría. Cando cheguei aquí já estaba o fillo no coche da policía. O pai estaba ali tirado, está a ambulancia ali com a ambulancia, diz que tinha várias puñaladas. Pero o problema diz que era da casa, estaba viño da casa, debeu de apuñalarse algo na casa. A vítima foi trasladada en estado grave ao Hospital Comarcal do Barbanza e posteriormente ao Clínico de Santiago, onde segue loitando pola súa vida na unidade de cuidados intensivos. A súa situación é crítica, cun pulmón afectado e feridas graves na cabeza e no pescozo. Pola súa parte, o fillo ingresou na área de psiquiatría do Hospital de Conxo en Santiago, o que obrigou a aprazar a súa comparecencia ante o xulgado. A Policía Científica está a traballar na análise das probas recollidas. O suceso causou consternación na zona, onde os veciños indicaron que a familia non era ben coñecida na parroquia de Carreira. A policía continúa investigando as causas deste tráxico enfrontamento familiar.